Doutor, como se explica este titular? Bueno, ese titular creo recordar que é de Carlos Herrera, non? O que ten el é un osteoblastoma, é un tumor benigno que ten un comportamento moi agresivo por a zona onde está. Está na parte posterior dunha vértebra, como se fora un oso de Soá na parte triangular. O que fai é crece hueso, osteo e hueso, blastoma, crear hueso. Entón, o que fai é comprimir a médula, comprimir os nervios, pérdida de función sexual, pérdida de control de esfínteres, dor nas pernas, pérdida de motricidade, non pode camiñar con naturalidade. Hai unhas imaxes de hai xa 3 anos na súa casa en Punta Cana que ten que ser asistido por 2 persoas. Sí, é certo, sí. Recordamos esas imaxes. Pois é verdade. Que me acaban de decir, Juan Blanco, que ti eres moi amigo dos que lle venderon a casa a Julio Iglesias. Sí, señor. Podo decir que son amigos, sí. Son amigos. É o que intermediou. Podes nos dar moita información. Non poden cotexar con il todavía se a compra é real, pero esa casa, sabedes que é moi pública, esa casa perteneceu a un dos alcaldes de Ourense. Pois nos gustaría estar na festa de inauguración. Hombre. Sí. A mí tamén. Julio vai vir en julio, dixeron. Dice que sí, que ven en xullo. Sí, ven en julio, ven en xullo. En xulio, ven en julio. Dixeronme Pero non tamén... eres ti. Sí, pero son eu, Falas pero... de ti en terceira persoa. Encántame, falan de mí Julio. en terceira Vale. persoa. Julio, Dime. dixeronme que están adaptando a piscina para ti. Totalmente, para poder, porque... Porque che mandou o traumatólogo a andar E pola aparte auga. a min venme moi ben. Venme moi ben para... Porque llevo? non hai cousa que máis me fastidie entrar nunha piscina e que haxa chanzos. E cando me chega aquí, xa cando é a parte máis... Sí. dos 500 anos para arriba, Sí. fastídiame. E entón, vou entrando na piscina pouco a pouco e entro moito máis tranquilo. Pero cando hai chanzo, eu... ¡pam! Claro. Un chanzo e xa fundo, porque non son moi alto. Xa. Entonces, pois... Pero, doutor, isto é verdad que verdad. camiñar pola auga venlle ben, non? Buenísimo. Sí, incluso despois falaremos no tratamento conservador de cando non operamos un menisco, é unha das actividades. Pois hoxe temos que aprender bastante sobre os xeonllos. Fixade, o 70% da poboación a partir dos 50 anos está afectada polos xeonllos. Temos o prazer de recibir a Juan Blanco, doutor, a honra de ter a Julio Pereiro.